Tardes a todos, benvidos a unha nova xornada de Poesía na Rúa, este ciclo que o Concello de Cee enche de versos os nosos espazos públicos para celebrar os 30 anos de vida e de rebeldía tamén do Batallón Literario da Costa da Morte, cando xa comenzamos a conta atrás para a gran celebración do vindeiro domingo ás 9 da tarde na Casa de Cultura, cando teña lugar a gala de entrega do premio deste primeiro certame de poesía Batallón Literario da Costa da Morte. Hoxe, neste xoves 6 de agosto, a palabra faise forte nun recuncho moi especial desta vila, da vila de Cee. Estamos na Praza Concha Blanco. E que orgullo pisar este espazo que leva o nome dunha muller que tanto lle deu a nosa docencia, a nosa lingua e a literatura infantil e juvenil do noso país. Concha Blanco, filla de Lires, é o exemplo vivo de que as palabras sementadas con amor e pedagogía florecen nas novas xeracións. Moitos, entre os que me incluo, fomos os que nos beneficiamos da súa bondade e magisterio, do que seguimos a guardar bonitos recordos. Así, o recital desta tarde é un regalo, e imos ter a inmensa fortuna de escoitar a tres voces fundamentais que levan décadas poñéndolle versos, literatura e alma a nosa paisaxe e a nosa identidade. Contamos coa maxia e co compromiso poético de Miro Villar, co latesar mariñeiro e profundo dos versos de Alexandre Nerium, e xogando na casa, aínda que Miro tamén xoga na casa, acollida polo agarimo da súa propia praza, as palabras da nosa querida Concha Blanco, homenaxeada polo Concello de Cee con esta praza hai xa 5 anos. Cando escribía isto pensei, Dios, que rápido pasa o tempo. Porque parece, pa min foi antonte, cando un 12 de xuño de 2021, aínda con mascarillas, a banda de música tocaba aquí, e a alcaldesa, e Concha, e a familia de Concha, e todos os que estábamos aquí, pois se plantaba a árbore, e se Concha leía os versos esos tan fermosos que están nese monolito aí na entrada, e dixemos, pasaron 5 anos. Bueno, praza que foi tamén, pois, por iniciativa, polo Concello de Cee, pero por a iniciativa tamén da Asociación de Escritores de Lingua Galega, non? E vou empezar por presentarvos ao primeiro dos convidados para esta emocionante xornada, como están sendo todas dende o luns. E o primeiro en tomar a palabra vai ser Miro Villar, o que coñezco desde hai moitos anos, poeta, narrador, tradutor e crítico literario, doutor en teoría da literatura comparada, foi elixido primeiro presidente do Batallón Literario da Costa da Morte. É un luxo, un privilexio telose aquí. A súa obra abrangue os xéneros da... formou parte do xurado deste ano, o sea que teno todo. Miro é top, entre os top. Como poeta, a súa obra abrangue os xéneros de poesía, narrativa, literatura infanto-juvenil, ensaio, multidisciplinar. Como poeta é autor das obras Ausencias pretéritas, do ano 1992, 42 décimas de febre, do 94, Abecedario da desolación, do 97, Equinoccio da primavera, 1998, Gameleiros, 2002, As Crevas, 2011, e Breiz, 2012. No eido da literatura infanto-juvenil publicou os libros Carlota a Marmota, no 2000, Cobiza do Verme Noel, 2011, Carlota e a Bota Perdida, salteme unha línea, 2003, Carlota e a Gaivota Patia Amarela, 2006, O Nariz de Fiz, 2009. Ahora sí, a Cobiza do Verme Noel, 2011, Rebelión na Charca, 2012, e A Fantasma da Casa da Matanza, 2013. Gran coñecedor da nosa tradición literaria, publicou o ensaio Antón Zapata García, biografía de un poeta emigrado ao servizo da Segunda República, no 2009, e especialmente a antoloxía poética de Gonzalo López Avente, no 95, ou a poesía galega de Servaxio Paz Lestón, no 98. A Roseira da Soidade, 2005, de Antón Zapata, entre outras obras da nosa bisbarra. Está en posesión de numerosos premios, entre os que compre salientar o Premio Tíbulo Europa, o Premio Concello de Carral, o Pedrón de Ouro ou o Ángel Casal. Así que, sin máis dilación, quedades con Miro Villar. Boa tarde. Antes das máis, o meu agradecemento para a alcaldesa, a alcaldía deste Concello por organizar esta homenaxe nos 30 anos do Batallón Literario. Por suposto a Víctor, non só por esas fermosas palabras que acabas de dicir,
sino por todo este traballo que levas facendo continuamente en favor da nosa cultura. A un técnico cultural supoño que se lle pide iso, pero eu creo que superas con creces o labor profesional. E tamén a Modesto Fraga, o coordinador destas xornadas, e que ten moito que ver tamén coa infrahistoria do batallón, non? E ademais voulle agradecer públicamente que nos xuntase a tres vellos roqueiros. Eu digo que dentro deste ciclo nós somos os Rolling Stones do batallón, porque somos os tres probablemente con máis idade dese proxecto. Vou ler poemas de moi diferentes épocas, algún ten xa máis de 40 anos, como pasa o tempo. Escollinos en función de que falasen de algún espazo de fe, non? Non porque a miña poesía sexa unha poesía da paisaxe, que non o é, sino porque moitas veces os espazos pois aparecen nos poemas mesmo sen querer, non? E entón pois saen espazos que ides recoñecer. Os primeiros que vou ler son do primeiro libro, dese libro que citou Vítor, Ausencias pretéritas, que se publicou no ano 92, pero que xa foi finalista do Premio Esquío no ano 90 e que foi escrito por volta de 1985-1989. Non? Entón, dese libro, que é o primeiro, a ópera prima, vou empezar con un texto que fala dun espazo que hoxe xa non é recoñecible para xente que sexa máis nova, que é un café, non? Un café bar, un café, que é o Moby Dick, non? Moitas de vós coñeceredes aquel espazo da nosa mocidade e aparece no poema, non? Souben no Moby Dick do meu fracaso cando te vin pasar indiferente, protexida nos ombros doutra xente e sorbendo nos labios doutro vaso. Chamei polo teu nome sen retraso, ou estaba xorda ou fun irreverente. Na porta de cristal xa de repente mirei como marchabas nun acaso. Empurrei por chegar ao teu reflexo e o meu sorriso tornou circunflexo, atopando deserta a praza, muda, sen sequera un sinal desa presencia, nin tampouco pegada dunha ausencia para seguir a xiña coa pescuda. O segundo dos textos tamén deste libro, que tamén ten máis de 40 anos, fala dun son. Hai pouco escoitábamos, mentres tomábamos algo, os sons das campás de Cee, pero este fala de outras campás máis próximas a min e a miña infancia, que son as campás de Toba, non? E empeza con un verso que non é da miña autoría, sino que é do poeta portugués, dun dos poetas portugueses por excelencia, Fernando Pessoa, e a partir dese verso eu escribín o seguinte poema, non? Xa o vi 12 veces dar a hora no reloxo da igrexa que hai en Toba, música de badalo que enche a alcoba e que estará conmigo nesta aurora. Non entendo o porqué desta demora, de non saber de ti ningunha nova, mais non hai deste cuarto quen me mova, nin quero espreguizar polo de agora. Prefiro apodrentar de sede e fame, só desexo e cobizo un apetito, ter o teu corpo espido a carón miña, retornar de contado o lento exame, escoitando o tremor máis inaudito, travexando con forza cada liña. E por último deste libro, un que se sitúa nunha praciña desas recunchos pequenos que temos na vila de Cee, no que era o Cee máis vello, o Cee máis antigo, e está na praciña onde está o Pazo de Cotón, non? E trata de imitar, en certa maneira, algo da nosa inmensa poesía medieval. En Cee, miña señora, no Pazo de Cotón, mirei cho rostro en trazos no pó dun documento, sendo proba sabida do meu desentendemento, dese matinar louco da miña sin razón. En Cee,
miña señora, no pazo de Cotón, vin o teu rito impreso cegarme o pensamento e mudei o humor grato por ingrato abatemento, sabendo que era frágil a unha óptica ilusión. En Cee, miña señora, no pazo de Cotón, lin páxinas de libros con historias de antigo, fiqueis en armadura de diante do inimigo, montando no cabalo da miña confusión. Hoxe, con facultades, testemunho e fiel digo, que non hai xa loucura que me colla contigo. De estes textos, repito, publicaronse no ano 92, ainda que son anteriores, e agora vou publicar. Os poetas moitas veces temos que facer, e é bo que sexa así, poemas por encarga, non? E un dos primeiros poemas por encarga que fixen na miña vida fíxome unha persoa que moitas de vos coñecedes, que é Luis Lamela García, o historiador Luis Lamela García, para un libro que non debe faltar en ningunha das nosas bibliotecas, Crónica dunha represión en la Costa da Morte, C. Vimianzo, Ponte do Porto, Corcubión, Fisterra e Zas. E el, para o capítulo dedicado aos asasinados en C, pediume un poema que daquela estaba inédito e que vai sair agora nun libro que vou recoller textos dispersos. O poema non cita os nomes das persoas represaliadas, entón, antes de ler o poema, quero dicirvos que este poema vai dedicado a Norberto Recamán Lago, José Lago Fernández, Teófilo Mejuto Leis, Perfecto Trasmonte Costa, Jesús Chouza Figueira, Florentino Canosa Barreiro, Manuel García Castiñeira e Domingo López Domínguez, que foron fusilados na Coruña. Naquel verán soturno, de sol pálido e tordo, cepo voouse de angustia, queimadura que medra, e estraga sentimentos que a represión empedra, deitando sangue quente co seu puligar xordo. Houbo debilidade, soterrando o recordo, gravado e lacerado no silencio da pedra, cos corpos do futuro cubertos o por edra, de onde naceron luces, palabras no balbordo. Amouse a terra fértil, húmida daquel sangue, onírico desexo que en nós vive e rebenta, e soñouse insumisa, memoria turbulenta da diáspora antiga que o pretérito abrangue. Viñeron tempos ermos e tempos de decrúa, e o sangue foi semente da liberdade nua. En 2011, xa máis dunha década despois, ese libro que tamén citou Víctor, que gañou o premio Concello de Carral, un libro As Crevas, que é unha palabra crevas que coñecedes perfectamente os que sodes da Costa da Morte, pero que cando tes que ler algún poema das crevas nalgún outro lugar do país sempre tes que explicar o que é unha creva, porque non o saben, non? E dai vou ler 3 poemas que son breves, vale? Xa con un ritmo totalmente diferente, porque non son sonetos como os anteriores. Insonio. Até deixarte seca, tal outono sen chuvia, veñen beber nos odres do teu viño maduro e nos cántaros da auga que ti recolliches fresca nos 3 canos da fonte que abrollan San Adrián. Penépole nocturna, se Ulises non existe, se os días son extraños, se as palabras ofenden, por que escribes mensaxes para o seu desacougo? Por que o teu rebelarte contra o teu rebelarte? A resposta está na illa que construes na noite, no soño interrompido do antigo pretendente, do que fixo do tacto praias de branca area e cantises grevios nos que precipitarse. A resposta está na illa do insonio que te acosa até deixarte seca tal outono sen chuvia. A casa na que nacín
a casa na que viviu miña nai toda a súa vida, pechou para sempre, ou se non existe, son ruínas. E entón este poema fala desa casa cando se pechou por última vez. As portas. Son extrañas as portas, sempre aí, sempre quedas. Unhas veces a ollaren para ti divertidas, a riren de alegría tal payasos do circo en tardes de xirafas e un tigre triste e vello. Outras veces a estaren caladas, pensativas, lembrando os agarimos que a última das mans deixou no seu manubrio. Son extrañas as portas, que unhas veces din todo e nada apenas noutras, que moitas veces se abren para acoller teledas e algunhas van e pechan como ourizos de mar, mas nunca viras portas tan desconsoladoras como as que doen moito o pechar para sempre. E aquela tiña un rostro de casa antiga e triste que soubeches que nunca volvería a abrirse. E deste As crevas tamén, por último, un poema que cita os lugares de Gures e Caneliñas. Alégrome que agora haxa un proxecto vivo para recuperar a nosa memoria do mundo dos cetáceos, das baleas, non? Para os que xa temos anos, eu recordo que na miña casa que se comeu que se probou a carne de balea, non? Que eu era demasiado cativo, pero lembro como un sabor moi doce, non? Entón, parte da nosa historia está ben que se recolla. O poema leva unha cita dunha poeta latinoamericana, Claribel Alegría, do seu libro Saudade, e a cita di: «Dame tu mano, espera, debo ajustar mi cuerpo hasta alcanzarte». Titúlase O cárcere. Máncaste como o sol de febreiro dá en Gures e sentes o abandono na pel de Caneliñas, un lugar de cetazos, con fin da desmemoria que proe nos sentidos con reverberación. Pensas, de xeito inútil, que axustes no teu corpo son precisos agora no leito das baleas, para non percibires arpóns cheos de dúbidas a desangralen lentos os olpores dos invernos. E soñas co panóptico dun cárcere distante, non é Reading, son outras as baladas, e o canto fala de liberdade, sutil antinomía, e comungas cos presos os motivos da culpa, todos tan diferentes como as mans que descobres, semellantes ás túas, no afán inaprensible. E, por último, xa remato con outro poema que non está nun libro meu, sino nun libro que se publicou para conmemorar os 50 anos do instituto no que eu estudei, do Instituto de C, non? Que antes estaba nun lugar no que agora xa non está. E que tampouco daquela se chamaba As Raíces como se chama agora, non? Este poema, por moitas razóns que sabedes, na memoria de Mon Rei Senra, cómplice na querenza polos libros e pola historia desta Fisterra Atlántica. Sei que hoxe estaría aquí. As raíces. Agora, nas raíces indagas lenta terra dos teus avós paternos.
Absorbes as sustancias que nutriron a escrita desde o sangue en cadoiro, as palabras nutrientes apañadas nos libros, esas mesmas raíces ancoradas na lingua humilde e cadenciosa dos devanceiros, árbore que en ti medrou perenne, con humus do sustrato até ser lingua viva, palabras para a escrita. Auga limpa das fontes, minerais, poesía, que tímida deixaches na revista escolar, Celtia, voz pondaliana que vos deu as intrépidas, e andando o tempo, serdes feros corvos dos Hayas. Ventos ábregos, quentes como ermas castiñeiras queimaron as raíces. Das augas do silencio rebrotou vagorosa, con ímpeto e memoria, a escrita en crecemento desde a núa epiderme. As sementes xermolan, protegidas con dedos sucios de terra tinta, medra a flor nas froiteiras e escribes como nunca, e velaí están, vizosas, as raíces dun tempo que a sombra ocultou luz. Moitas gracias por a atención. Bravo! Bravo, Miro! Bueno, díxenvos como están sendo todas. E imos a seguir agora con Concha Blanco. Concha, escritora, mestra xubilada e pedagoga, aínda que eu penso que un nunca se xubila de ser mestre. Está considerada unha das pioneiras e máis prolíficas autoras do xénero infanto-juvenil en Galicia. Formou parte tamén do Batallón Literario da Costa da Morte. En 2021 foi nomeada escritora na súa terra pola Asociación de Escritores en Lingua Galega e no ano 2023 recibiu o Premio Insua dos Poetas. Da súa extensa obra literaria destacan títulos como Contos para a Escola, que non se acorda deso, publicado en 1981 e que leíamos no antigo Eugenio López, os que ali estudiamos, os que tivemos a sorte de estudiar ali. Chuchamel, 1988, A vaca titiriteira, 1991, A min que me importa, do ano 1999, Poemas para pintar, 2006, e xa máis recentes, Coa carauta posta, 2009, ou O balcón do meu universo, no 2015. Recibiu numerosos galardóns, como Premio de Novela por entregas de La Voz de Galicia, O barco de vapor, o Martín Sarmiento, ou Premio Arume de Poesía para nenos. E a súa obra foi traducida a diversas linguas. Así que na súa praza quedades con Concha Blanco. Bravo, Concha, vamos! Moi boa tarde. A verdade é que esta sí que é unha fermosa praza, Víctor? Moi acolledora, ademais, e gústame, particularmente. Aproveito tamén para saudar a todo o colectivo moi variado que fixo que este acto e estes actos destes días tivesen lugar. En especial empezando pola señora alcaldesa, continuando por Víctor e Modesto a partes iguais, e todo o colectivo tamén dos componentes dos Batallón Literario Costa da Morte. Vou empezar lendo un poema que fixen hai 11 anos, 10 anos, foi no 16, con motivo que me pediron para a gala do Día da Muller, feita aí na Praza da Muller. Entón, como era expresamente por un motivo feminino, pois eu pensei que a estas alturas non estaría actualizado, pero resulta que serve aínda, por desgraza, para esta data aínda, 10 anos despois. Di así: El, sí. Ela, non. Quen dixo? Pois sempre foi. Quen dixo? Pois o costume, a tradición. Quen dixo?
mellor valoremos. Axuda, axúdame, axudas. A que? A potenciar o valor das persoas, a rematar coa desigualdade. A quen? A ti, a min, a el, a ela. As sociedades sin diferenzas de raza, país, xénero. Para que? Para que se escoiten voces distintas, para que teñamos un mundo mellor. El, sí. Ela, tamén. Quen dixo? A razón, a solidariedade, a xustiza, a dignidade. Vaya, o sentido común. Berremos xuntos, berremos alto. Ela, sí. Ela, sí. Elas tamén. Elas, sí. Elas, sí. Elas tamén. Este poema tituleino Diálogo porque realmente quixen que se tratase dun diálogo entre dous entes abstractos que ben poderían ser pois a sensatez e a intolerancia. A seguir, vou ler tres poemas que non houve unha razón concreta para escribilo, simplemente porque me apetecía escribir e estaba pasando ben. E así o fixen. Volve a lúa. Sentada sobre a area ollo a lúa, compañeira e testemunha única do homicidio, suicidio agónico. A mirada directa ao meu ser acúsame como autora desa morte. Matei a esperanza prometida, mateina. Son homicida, suicida agónica. Volve a lúa exixente, ollo as más tinsidas do viscoso líquido vermello. Busco a auga salgada que silandeira limpo os dedos e revólvome na area. Prometo resurdir das cinzas, nas que só unha moxena está acesa. Mentres, a memoria barre parcelas ocas de elementos, cheas de partículas de pó que expeliron lembranzas adormiñadas coa intención de morreren. Apreixo unha tarde azul sen sombras, sen nubes, un cheiro fresco a piñeiros e argazo, unha flor tenra de begonia, de gardenia, un solpor longo con 12 solladas. Apreixo unha man e boto en falta a túa. Hai silencio, sentimentos desertos, unha calma núa. Chegou a noite escura. Un corvo ben negro anda a espreita. Unha brisa maina move as polas con armonía e un laio esmorece ao lonxe no horizonte. Érguese paseniño entre as estrelas que adobían a noite pintada de medo, acalando os agros con regañas verdes. Que fuscos os sons das ras nas charcas lamacentas. Acabado das pingas da chuvia outonal, cospen un croac queixoso. A deriva, abandonadas, na procura da luz derradeira, esmorecen. Caer, erguerme, camiñar, tropezar, volver a caer, levantarme, andar, esvarar, caer de novo, dubidar, endereitarme, crer, querer, insistir, aprender, poder, conseguir, triunfar. Eu sabía que os verbos fracasar, abandonar e esvarar rimaban entre sí. Quero descansar un intre de buscarte na chama da lareira onde os rachóns arden desde primeira hora da tarde. Pasan os segundos, os minutos e as horas en silencio, ollando como se consome a leña que eu mesma suministro, para seguir buscándote na chama vermella e amarela, a cambio de ollarte sen te ver,
de sentirte sen tocarte. Non deixa de ser curioso que o único real entre nós é soñarte. Bueno, temos a sorte que ademais esta praza ten unha mesa auxiliar de pedra, ademais, isto é maravilloso. Que casualidades ocorren? Resulta que o poema que vou ler é a partir de uns obradoiros que eu impartín ao longo da miña vida. Este foi en Santa Comba e xa hai moitos anos. E digo que é curioso porque lía, sin saber un do outro, un poema que lle colleu a persoa, non? E eu collín un verso dun poema de Miro. Claro, a ver, todo isto ven porque eu, cando empecé o bacharelato aos 10 anos daquela, pois tiñalle pánico a empezar a escribir ante un papel en branco. Entón, algunha das miñas alumnas e alumnos que están aquí pode que lembren que, sobre todo nos exames, se poñía unha obra, un exercicio de creación, dáballe eu case sempre o comezo, unha frase simplemente, unhas palabras, para evitar, por si había alguén que lle pasaba o mesmo camín, que rompese e camiñase lixeiro. Nestes obradoiros que imparto, pois eu levo uns poemarios, o de Miro vai prácticamente sempre, e outros máis de outros poetas anteriores. Unha das estrategias que utilizamos, entre outras, é a partir dun verso roubado. Eu digo que máis que roubado é prestado, aínda que eu non lle pedín, pero así soa un pouco mellor, máis decente. Ben, pois a partir deste verso prestado, que saibas que na casa de moitos daqueles que están aquí hai un poema, nalgúna das carpetas, que empeza co teu verso. É Apaño paporroibos nos teus bicos, de Miro Villar. O resto do poema é meu. Apaño paporroibos nos teus bicos, que deixaron de voar para pousarse nos meus beizos mornos son rosados, agora na procura doutro niño. Entre plumas e pallas de centeo, o miúdo pasaro ficou dormido, baixo o son frío do vento e as follas dos castiros. A lúa arrola e se berce, coas súas mans nacaradas, con verbas de doce mel e soños de namorada. Mantense aínda o silencio, silencio, silencio. Coa mesma estrategia, hai outro roubado, prestado, de Uxío Novoneira. Este foi feito hai 3 ou 4 anos, cando a AMPA de Pontevedra me pediu que impartise ali uns obradoiros. Escurecen os penedos, de Uxío Novoneira. A continuación, escribimos todos un poema a partir deste verso. Escurecen os penedos aló polo Monte Pindo, grúa o faro de Fisterra con mensaxes de alerta, evitando que os barcos caian nas redes da néboa. A auga dos xallas caendo en fervenza, coa cabeleira branca cubrindo as pedras. Hai fantasmas na lobeira de prantos nocturnos. Vogan entre argazos con remos de pedra as almas dos fusidos que morren na guerra. O negro roubou a cor dos penedos da lobeira, do mar, da terra. A noite é quen habita entre o Pindo e Fisterra. Vou seguir con un poema do libro Oficios e Profesións, Poemas Sons, de editorial de Edicións Embora, que me ilustrou María Bren. É o último poema que eu lle dedico á profesión do percebeiro. Estes días falouse que houbo estes recitais, falouse en varias ocasións de Paco Souto. É posible que estivese aquí entre nós. Eu fun a recitar o bar que tiña en Ponteceso,
Paco Souto, porque lémbrame un estilo o Macondo de Modesto que tiña como obxectivo, a parte do obxectivo de que era un bar, pois de promover, divulgar a cultura galega, a poesía, a creación literaria, de forma popular, que chegase a todos, non a elites diferenciadas e marcadas. Eu empezo estes poemas todos que fixen con unha cantiga popular, unha estrofa de 4 versos creada xa, e logo eu poño o poema. A cantiga di así: arrimadiña unha pedra púxenme a considerar os traballiños que pasa a xente que vai ao mar. Isto é popular. Vale, e agora o meu poema. O mar cambia de color, os percebes teñen unllas, os percebeiros valor. Conseguir este crustáceo é labor de moito risco. Os afoutos percebeiros, coa raspeta e o truel, nos cons dos acantilados, collen o marisco rei. Aí ven o percebeiro de salitre enchoupado, con pencas de branca escuma no seu traxe engomado. Moitos percebeiros son golpeados polo mar, polas ondas que os baten como a verces de abalar. O poeta Paco Souto un tombo levoulle a vida, os soños, os versos, a poesía. A el, que escribiu o poema A percebeira é unha illa. Veulle o mar coas poutas como se a morte viñese cada 9 ondas. Nunca lle deas as costas ao mar, nin en Valdoviño, nin en Viveiro, nin no Roncudo, nin no Gaivoteiro. O mar non é mudo, fai ruído, é feiticeiro. E xa para rematar, agora sí, do meu libro Feminino singular en plural, o título indica de que pode ir, pois é para visibilizar, son poemas pois biográficos, podemos dicir que é para visibilizar certas mulleres que deberían de coñecerse na historia e non se coñecen por unha razón e por outra, simplemente non se coñecen por seren mulleres, o que falábamos ao comezo. Entón, esta é o último deste libro, un poema dedicado á emigración dos anos 50, que se facía a países de ultramar. Aquela emigración tan dura que era para moitos unha ida sin volta, era unha agonía. Está ilustrado por Laura Romero e de Bahía Edicións. Titúloa Viúva de vivos, porque realmente eu a quen sobre todo lle quero dedicar non os que se foron, senón as mulleres que se quedaron. Sempre se falaba de que o pobre foi polo mundo arriba, xa elas quedaron no mundo abaixo, tendo en conta, atendendo a familia, fillos, a prole, os pais, os sogros moitas veces, e a facenda, e sempre nunca valoradas e sempre cuestionadas. Para elas vai este poema, entre estas mulleres está a miña nai. Foron mulleres anónimas, foron descoñecidas, foron dúcias, foron centos, foron miles de mulleres con doenzas parecidas. Eu sei de quen falo, das viúvas de Rosalía. Doenzas que roen a alma e o sentimento, doenzas que feren e feren por dentro. Por iso a vista non deixan pegadas, pero as entrañas quedan marcadas. Homes polo mundo arriba, elas nas sombras silenciadas, co peso da noite enriba, pero sempre cuestionadas. Pero o que vai e o que queda é terrible a inmigración, unha despedida en vida que sega toda a ilusión. A cegueira dos ollos, a cegueira da memoria, a etiqueta de viúva é parte da súa historia. Unha e outra semana, un mes e outro mes,
un ano e outro ano sen cartas que ler. Os fillos non sabían por qué, preguntan. Cantas cousas elas pensan e que por respeto ocultan. Promesas feitas borralla, esperanzas que enterrar. O branco volveuse negro, soños mortos que enterrar. Tantas vaguas salgadas como aguillóns que ferían, as criaturas dabanlles forza para matar esa agonía. Mulleres fortes, fortes, valentes, da vosa entrega somos conscientes. E agora sí, acaba. Vai poñer peche a esta xornada Alexandre Nerium, desde Fisterra. Poeta e guía do Museo da Pesca de Fisterra, comenzou a súa andaina poética no Batallón Literario da Costa da Morte, do que foi o seu segundo presidente. Como poeta publicou os libros Hogar de Couse, 2003, Detrás da néboa o Felo, 2008, e Nocturnidade do Sal, tamén no 2008. Poemas seus figuran recollidos en numerosas antoloxías como De Mar e Vento, 5 poetas de Fisterra, 1997, Mar por Medio, 1998, De Pondal, o Batallón Literario, 2009, Versos no Olimpo, 2013, 6 poemas, 6 homenaxe a Federico García Lorca, 2015, ou Pico Sacro, Ferido polo Lóstegro e A Lenda, 2017. Coordinou a antoloxía Ara do Mar, poesía a Fisterra, e o volume Aquén do Mar, cantos de serea na fin da terra. Recibiu os premios Johan Carballeira, Rosalía de Castro e Antón Zapata, entre outros. Manolo, Alexandre Nerium, cando queiras. Debúllanseme as vaguas no rostro da memoria. Chafarices de mágoas acendendo a lareira. Gumes enzarruxados na friaxe da aurora, onde a tersura labra negras ondas esgrebias. Canta humilde palabra na terra xeonllada, batendo nos valados os xugos contra as pedras. Cantos fieis cavadoiros, chorando nos recantos, cantos tristes mulidos, cargados de paciencia. Decoroamos de goiros coa fame unipresente, de salgados laídos nos estigmas da area. Peneiramos os loiros, cabelos das espigas, nos campos perdidos da tarde treboenta. Desgazamos os coiros na bravura do tempo, cos pés aterecidos, exhaustos na pobreza. Bueno, quero lle dar as gracias tamén a Margot, no, a Modestiño, non, por facer, sí, e a Víctor. Para mí sempre foi Modestiño, non pense, estaban sempre na miña casa. Modesto Fraga é verdad, para vos, pero a mí sempre fui Modestiño, porque sempre estuvo na miña casa. E eu quero dicir que antes de nada, que eu tuve a sorte de coñecer a Miro, de coñecer a Rafa. Eu nacín do Batallón Literario da Costa da Morte. Posiblemente, se eu non coñecera a eles, se eu non coñecera a Corcón, se eu non coñecera a Concha, a Estevo, eu posiblemente hoxe non estaría aquí. Eu, gracias a eles, Estevo, a toda a xente do Batallón Literario, eu
puden escribir os meus primeiros poemas. Donde comecei a escribir, é dicir, donde empecé a publicar, foi aquí neste libriño de Mar e Vento, 5 poetas de Fisterra, que Ernesto, que era o alcalde daquela, Ernesto tuvo a idea de que en vez de regalar un pin a personalidades que viñan a Fisterra, había xente do batallón e fixemos un libriño, non? De Mar e Vento, 5 poetas de Fisterra, do que está Roberto e Modesto, de verdade. E vou ler 3 poemiñas destes de Mar e Vento, 5 poetas de Fisterra. O primeiro chamase Tómbolo. Tómbolo é Fisterra. Fisterra foi sempre, é un tómbolo, non é un cabo. Fisterra está unido por Mar de Fora e por Langosteira. E di así: tómbolo sobre a area branquecina, desafiando o mar coa túa besta. Espido os peitos da muller en cesta, tras a salgada escuma cristalina. Singradora de efímeros solpores, sobre ronseis de rotas de banceiras, ara do mar, vertente das ribeiras, onde o sol adormece as súas cores. Promontorium nerium, confín da terra, ausencia das ausencias derradeiras, ensanguentadas rochas hilandeiras na máis illada noite de Fisterra. Nave de pedra, de velames rafados polo vento, onde o compás do mar é sufrimento e a nosa vida o berce que en ti medra. Bueno, outro, casi todos son sonetos que fago, titúlase o Centulo. Eu, cando estaba no batallón literario, sempre dicía que había unha pedra e un petón aí no medio da costa, que lle chamaban o Centulo, non? Que este nome, posiblemente, fora porque aí naufragaron moitos barcos. Non é de Centolo, de Centolo, non. É Centulo, que era unha deidade maléfica. E ten máis lógica que Centolo. E di así: rompe a escuma os teus beizos asolados, silencio dun chorar que azouta o vento, onde o fulgor do ceo faise lamento nas vaguas dos teus ollos namorados. Vento pasar os corpos fatigados, ergueito estás nun longo pensamento. León de pedra, escoito o sufrimento dos pobres mariñeiros afogados. E no escuro crepúsculo do día, cando a noite che cobre en soidade, emerxe o teu ruxir na lonxanía. Centulo da nostalgia e da saudade, cravado no mar da melancolía, loitando contra o tempo e a adversidade. É un soneto que sempre leo, que está aí no Museo da Pesca, que é Cabaleiro do Mar, que di así. Bueno, cando fixen moitos programas con Corcón, aí sempre leía Cabaleiro do Mar, e di así: Cabaleiro do mar, fun cabaleiro dun castelo de estrelas desvalidas, entre cachóns de anémonas perdidas, entre cinzas que afloran no salseiro. Cabaleiro do mar, fun cabaleiro na galera de mans esvaecidas, entre vaguas de sal esmorecidas, amarrado a mesana dun veleiro. Cabaleiro do mar, de pés mollados, entre alfanxes sombríos, ondulados, de azagaia sutil e nacarada.
cabaleiro, de soño e de serea, tumbado no debalo da marea, sen pavés, sen loriga e sen espada. Bueno, vou ler aquí casi nunca leo poemas de Bogar de Cousa, porque penso que este é un poemario máis ben para ler, non é tanto para recitar. Entonces vou ler este poema fíxeno bastante antes de que se afundira o Prestige, pero ao final tituleino O meu mar coa alma chea de piche, e o poema titúlase Trazos de negro cuspe. Asemade que as abas xa coden os perfís dos temporais, que as unllas esgaduñan os iris dos portillos, que os vértices do catre se eternizan neste ciar inxente de lastrada cobiza, largaron-nos cos ábregos á beira do cantil. Cada cadro hecho un intre que en cada rada arriba, cos óleos xa resecos de tanta pincelada, o lenzo, as oquidades onde ocultar a vida, pegado ao galipote, os eidos, a resaca, de briste a cor do espazo que o esfumino disipa. Para sobrevivirme do escuro que me irradia, embarqueime a chalana que tiña barloada con ímpeto, coa máscara, cos céfiros de proa, sen pensar que de noite precisase as bengalas, se acaso para verme na nítida zozobra. Os marcos interróganme, cóbrenme de agres olgas, afánme a sometervos a miña escravitude, a herdar des outras pátinas o peso que as escouras lastraron no estaleiro, a ausencia, peda adorna, sobordada no algarve de inmemorial queixume. Dentro del, certa lenda que aventa os tracanís, o estadio dun espello que ao final do túnel, 21 anos e un día, despezando o volume dun enorme patache de chimenea anil que deixou tras das costas trazos de negro cuspe. E vou volver a nocturnidade do sal, sempre do desazo, nos sempre temos unha arma que é o amor. E vamos ler este poema que lle fixen a miña muller, a Carmen, rememorando a Brente. E naufragar nas vagas dos teus ollos, onde a brisa e dozura e o mar ten reza, envolto por argazos furibundos que me esgaduñan feros as espaldas, e reflectir nas ondas intangíveis o pélago onde afondas as meixedas, os penedos sinceros do teu hálito, os temporais severos do teu ventre, e falecer nas dondas turbulencias, na pubia onde me esconda o desexo, nos mananciais austeros dos teus beizos, e curarei as chagas co sal morno que emana da fondura do teu corpo ata perder os azos que me erguen, e bicareite nua cada instante, cada xesto inmutável do teu rostro, cada suco que labre a tua fronte,
no tempo que perdures nesta terra. Percorreremos xuntos sin demora a senda que procures no horizonte, aliñas en conxuntos nin espazo o pranto que madures cos teus peitos, e amareites en puntos suspensivos na sombra que rotures no teu soño, nun eco de presuntos laberintos, até atopar a lúa e espeitada no mar inexorável que nos faga voar, sentir que se abre a vida ausente. Bueno, quero tamén, tomo por aquí, a Paco Souto, a Pepeleira, que fixeron tamén moitas cousas no batallón literario. Fixemos moitos recitais con eles e hoxe non están connosco. Que di así: por verterdes na area a suor indeleble e o monótono esforzo que arrombaron as táboas, singraremos os límpidos espellos de alabastro ata bicar a tea ergueita na alborada. Por velardes o escorzo da grácil Casiopea e os vórtices infindos dos temporais que braman, teceremos a vela rifada polo leste, con puntadas de liño nas avesías abras, e o mar será camiño cando serán se extinga, e o faro a estrela aquela que brilla na atalaya, e a ireixa, a voz da urela, tripando o acantilado, e a xerfa, o remuíño, baixo das penas brancas, no recordo, o alumiño de tristes crisantemos, reverdecendo a umbela que mora luarada. E por último, vou ler este poema que lle dedico sempre a miña xente da Costa da Morte, que di así: levámolo crepúsculo tatuado nas cadernas, a vixilia da bruma nas áncoras da noite, o esvaecer do pano cinguido ergueito mastro, o ensalitrado músculo estrado no entreponte. Sucamos sobre a escuma os ventres das golfeiras, o vendaval ufano que emerxe no horizonte, os iris das correntes que reflicten a lúa, os osos areados que nas colleiras dormen. E medramos mollados o son da remadoira nos vieiros silentes de cómaros alobres entre lastras doentes, decrépitas no pélago. E agardamos calados a silenciada morte, sen mirarmos os prados que verdegan a terra, ensamblados nos dentes das cruéis calimes podres. Moitas gracias. Que non vexo nada. Bueno, sí que foi emocionante a xornada de hoxe. Mañá máis, na Praciña do Olvido, ás 8:30, con Xosé Iglesias, Suso Bamonde e Roberto Traba Velai. E agora, para pechar, a ver, Margot, dinos algo para poñer o peche a xornada de hoxe. Difícil, Difícil, estaba pensando, moi difícil. Moi boa noite a todos e a todas. A verdade é que é un lusazo contar con Rolling Stones. A verdade, aquí. Pero principalmente, non solamente polo poemario, sino polo que dixéchedes o que nos facedes sentir. Eu, según ibades recitando,
iba pasando por diferentes facetas a nivel persoal. Cando vou a empezar por Concha. Cando Concha dirixise a min como señora alcaldesa, sobra de señora, eu son Margot, simplemente Margot. E acordábame un momento, e vou a falar de algo moi persoal. Acordábame un momento, que seguramente que está aquí miña nai, e vai recordar. Eu tiña un complexo de pequena, que era baixiña. E choraba por ser baixiña. E houve unha conversa con Concha, que fui na Alameda, e ca miña nai. E eu aí, nese momento, empecé a recuperar e a entender que non importaba ser baixiña. Entonces, Concha, para min, aparte de ser a miña mestra, foi unha mestra da vida. Cando a asociación orabades explicar por que chegamos ao punto de facer este certamen literario do Batallón Literario da Costa da Morte. E me vou abrir en canal, dende a alma. Fai 5 anos, a Asociación de Escritores de Lingua Galega pusose en contacto comigo a través dun correo electrónico para facerlle unha homenaxe a Concha e poñerlle un nome a un espazo. Aí Víctor máis eu empezamos aí a traballar. Por eso digo sempre que está o meu carón que espacio íbamos a poñer a Concha. E falei con Concha e comenteille. E consensuamos de que esta praza sería o sitio idóneo. A Concha explicaba que cando tiña un papel en branco, pois tiña medo como empezar. Pois a min, esa Asociación de Escritores de Lingua Galega dou un impulsón e entendín que as homenaxes había que facelas en vida. E eu dese día, onte, non por estar por aí, non me enfadei porque Saime dixera que a praza non lle gustaba, pode gustar ou non gustar. A min serviume esa frase como de enlace para decir que o importante na vida son os momentos e que fai bonitos momentos son as persoas. E da igual, pode ser máis bello ou menos bello, pero ao final son as persoas os que fan os momentos. Bueno, pois eu dese día, desa homenaxe, hubo palabras moi bonitas, estuvo a banda, hubo momentos moi bonitos, pero eu quedome con un, Concha. Quedome con un. Cando plantamos o pradeiro, e foron pouco a pouco todos poñendo terra, e foron a túa familia, as túas fillas, o teu marido, e despois as túas compañeiras do colexio, ese momento entendín que tiña que facer máis homenaxes en vida. Daí empecé a facer máis homenaxes, fíxenlle a Paco Blanco, a Fran Camaño, os pregoeiros de unha maneira que foron para mí sempre unha homenaxe, e quedoume un que non me deu tempo de facelo en vida, pero que aquel día, ese momento tamén me marcou, e me marcou Miro, que foi a homenaxe a Mon. Por iso digo que os momentos os fan as persoas. Esa homenaxe a Mon que o fixemos despois de que xa non estivese aquí, que sigue estando aquí, porque na miña vida, na cultura, no concello, Mon sigue estando vivo dentro dun. Chego ao Batallón Literario. Entendía que o Batallón Literario da Costa da Morte había que facerlle unha homenaxe en vida. Unha homenaxe en vida con todos. Unha homenaxe en vida, pero unha homenaxe en vida para que perdurara no tempo. E dimos ese paso, despois de falalo tamén con Víctor, de que era necesario facer este certamen, e que este certamen perdurara no tempo. E había que, de alguma maneira, retomar. E logo de falar con Modesto, cando Modesto me di que este ano facían 30 anos, dixen, agora toca. E a verdade foi eso. Foi, por parte do resto das administracións, dixeron desde o primeiro momento que sí. Entonces, pues, así empezamos e chegamos hasta onde chegamos, que terminaremos con a gala, e que perdurará no tempo revivindo e recordando sempre a todos vos, porque, verdade, sodes a historia de toda unha comarca, da Costa da Morte. E, Alexandre, teño que dicirche unhas palabras emocionas cando recitas, cando falas, eres fisterra en estado puro. Moitísimas gracias a todos, non me lío máis porque xa me estou liando moito. Moitísimas gracias, mañán máis, gracias de verdade, porque hoxe foi todo, foi brutal, nunha palabra, brutal, gracias.